uns 20 minutos. Ninguén que vayan a extrañar. Es un bo home, Joe. Mil gracias. Que tal vai, Jimmy? Bastante ben, xo collín todo, pero... señor Lobo, ten que entender unha cousa. Winston, Jimmy, por favor, Winston. De acordo, tes que entender algo, Winston. Non, gracias. Esta é a nosa mellor roupa branca. Foi un regalo de boda do tío Conrad e a tía Ginny, e eles xa faleceron. Eu de veras que vos quero axudar e todo isto. Vou facer unha pregunta, Jimmy. Se non te importa. Non, por favor, faga. O tío Conrad e a tía Ginny eran millonarios. Non. Pois o tío Marcelo, sí. E estou seguro de que se o tío Conrad e a tía... Ginny aínda vivisen, habíanse regalar todos os mobles do dormitorio. Cousa que o tío Marcelo usa a facer de bogrado. A min gustame o carballo. O meu dormitorio é todo de carballo. E a ti, Jimmy? Vai o carballo? É bonito.